Aínda que só leva 5 edicións, a carreira popular Sinsón está a consolidarse entre as mellores do panorama galego. O domingo 18 de decembro deronse cita na localidade coruñesa de Portodosón os mellores atletas do momento da comunidade autónoma. A carreira deste ano foi espectacular e moi bonita, segundo apuntaron moitos dos corredores ao terminar o percorrido. A carreira partiu dende a localidade de Portosín, onde o encargado de dar o pistoletazo de saída foi o popular adestrador David Vidal, natural deste lugar, e que recomendou aos atletas que fosen de menos a máis durante os 10 kilómetros. A tecnoloxía fixo acto de presenza para que os espectadores poidesen seguir o devenir da cita. Un dron sobrevoou a liña de saída gravando imaxes espectaculares, como a que deixaron os 1.700 corredores da competición absoluta. Os participantes tiveron que cubrir o circuito ao longo da estrada AC550, que estivo cortada máis dunha hora para que poidese discorrer a carreira. Nada máis saír o pelotón de Portosín, xa se produciron os primeiros escarceros. Un pequeno grupo tomou a dianteira, entre os que estaban Lolo Penas, David Santos, Rubén Camaño e Pedro Nimo. Camaño foi o primeiro en quedar descolgado, e os 3 primeiros mantiveron o ritmo nos kilómetros iniciais. Na subida a Guieira, David Santos non foi capaz de seguir o ritmo dos seus 2 acompañantes, polo que Penas e Nimo tomaron unha lexeira vantaxe. Tirón de Lolo cando os 2 corredores estaban a menos de 2 kilómetros para a liña de chegada. Lolo Penas deixou atrás ao seu compañeiro de fuga para romper a cinta de vencedor despois de algo máis de 30 minutos de carreira. Por atrás, a loita polo segundo posto non estaba nada clara, e tras unha boa recuperación, David Santos deixou atrás a Pedro Nimo, que entrou terceiro. Falovos desde Portodosón, acabo de participar por primeira vez na carreira Sinsón, e bueno, moi contento porque puiden acadar a vitoria cun bon rexistro, unha carreira a un ritmo vivo dende a salida con Pedro Nimo e David Santos, e bueno, moi contento co resultado. De paso quería aproveitarvos pois para desexarvos un bon Nadal e unhas felices festas e bueno, un moi feliz ano 2017. En canto ás mulleres, Esther Navarrete terminou en primeira posición por diante de Paula Mallobre. Ambas as dúas corredoras cruzaron a liña de meta collidas da man. Hola, soy Esther Navarrete, estamos en Portodosón, en la carrera Sinsón. Acabamos de competir, en la que he quedado primera posición y bueno, es un día muy bueno para estar en invierno y con muy buenas sensaciones. Un beso grande. A carreira foi seguida por un numeroso público ao longo do percorrido. Tamén houbo competicións para os máis pequenos. A entrega de trofeos puxo punto final a esta exitosa edición da carreira que une Portodosón e Portosín.